Fíxese se estou embebido do Estado de Dereito, señor alcalde, que é a miña profesión e é do que fago a miña vida. Entre outras cousas, o que estamos presenciando aquí, direi con toda a claridade discursiva da que pode facer gala, non é realmente unha moción. O que estamos presenciando aquí é un circo que ten o nome de Génova. Vostede non trae aquí unha moción, señor alcalde, vostede mandanlle traer unha moción. Bueno, faiseme extraño ver que vostede é, como se dice no meu pueblo, guiadiño, e fai gala do que vostede menciona en moitas ocasións, que é sectarismo e seguidismo político. É vostede realmente previsible, señor alcalde? Eu xa sabía que vostede iba a presentar esta moción o 14 de setembro, cando a noticia de que se iba a presentar a moción en todos os concellos aparece pola axencia EFE publicada en Europa Press. É dicir, sí, é previsible, e vostede non trae algo, señor alcalde, por convicción, senón que trae porque lle mandan, e trae os argumentos impresos, e escapouse ao principio nun argumentario que seguro que tamén lle mandan desde Génova ou desde Santiago de Compostela. Traenos unha mención, señor alcalde, en primeiro lugar, que é un presuposto totalmente falso. Non existe unha lei de amnistía, non hai un borrador que se presentara en Cortes, non hai un documento que se puxera enriba dunha mesa, desde logo non existe porque se non teríase filtrado a prensa poderíamos falar de algo. Vostede nos pide que nos pronunciemos sobre algo que non existe, sobre unha idea, sobre un concepto que na súa idea é posible que se presente no futuro. Pois como dicía que cando lleguemos a ese río crucemos ese puente, pero de momento non estamos aquí, señor alcalde, non estamos aquí para perder o tempo que vostede dá en chamar hoxe como mocións preventivas. Bueno, custa-me imaginar en que lugar pode estar isto na norma. Como segundo punto de reproche, señor alcalde, bueno, menciona vostede que se dinamitaría o Estado de Dereito, que isto é total, absolutamente inconstitucional. Xa digo, eu fago do dereito a miña vida, a miña vida profesional desde hai máis de 20 anos, non sei a capacitación xurídica que ten vostede, pero sí creo na capacitación xurídica que me ultrapasa a min, é dicir, non me faga caso a min. Falle caso a Juan Antonio Xiol Ríos, ex-vicepresidente do Tribunal Constitucional, a Presno Linera, catedrático de Dereito Constitucional da Universidade de Oviedo, a Pérez Rollo, catedrático de Constitucional da Universidade de Sevilla, a Joaquín Urías, ex-letrado do Tribunal Constitucional, Antonio Torres del Moral, catedrático na Complutense na Carlos III de Madrid, todos eles xuristas de reconocido prestixio con máis de 30 anos de carreira, que dicen que tería en caixe constitucional plantexar ou unha lei de amnistía ou un indulto xeralizado. A Constitución non menciona a amnistía no seu texto, señor alcalde, eso é un erro e desde logo se comproba o propio texto constitucional poderá velo. Quere falar de cousas reais? Quere falar de estatísticas? Falemos de estatísticas, señor alcalde. Podemos dicir que o goberno de José María Aznar indulta a 5.948 persoas. 5.948 persoas. Máis de 700 indultos ao ano, sendo a persoa en toda a democracia que máis indultou neste país. Reprocha vostede os indultos xeralizados. Aznar indulta no ano 2000 a 1.744 persoas. 1.744 persoas. E vostede ten os arrestos de clamar aquí contra os indultos xeralizados. O seu partido indulta a presos condenados por corrupción, a secuestradores dos GAL, a presos condenados da banda terrorista ETA, indulta tamén, e non se esqueza, a independentistas condenados por desvío de fondos, e iso tamén o fixo o seu partido, indulta a terroristas de Terra Lliure ou do movimento Terra Lliure, a mozos de escuadra condenados por tortura detenidos e a condenados por agresións sexuais, señor alcalde, o seu partido, non o Partido Socialista, neste caso. E tamén fai o seu partido algo que, se me apura, para atentar contra o Estado de Dereito, mencionemos a amnistía fiscal, a través da cal, cunha regularización mínima, se permite que delincuentes fiscais que iban a ser, ou que podían eventualmente ser condenados pola administración española, escapan á acción de xustiza. Fala vostede de Estado de Dereito? Falemos con datos e falemos con cousas reais, señor alcalde, non con futuribles, que nadie se dou en colocar aquí, non? O BNG, ademais, está a favor de solucionar de xeito político o que son problemas políticos, porque os conflitos políticos non se resolven, e vostede sabe, o seu partido seguramente que o sepa tamén, non se resolven con moito pao e ninguna zanahoria. Resolvense de outra maneira, metendo a xente en prisión, endurecendo o Código Penal e dando caña ou leña constantemente, como vostedes dicen, non se soluciona absolutamente nada. O único que pretende vostede, o único que pretende o seu partido é adiantar pola dereita a outros partidos que eu non vou a mencionar aquí. A amnistía, seguindo a súa intervención agora actual, sirve e está ben para reconciliar a fascistas ou a terroristas de Estado, pero non vale se a ideoloxía a vostede non lle gusta. Nese caso, a amnistía é inconstitucional, atenta contra o Estado de Dereito e non se pode ni siquiera discutir de maneira dialogal. O BNG vai a votar en contra non da moción
senón deste circo e da campaña de propaganda que o Partido Popular pon en marcha con este circo. Entre outras cousas, señor alcalde, fallou o timing, faltou o tempo. Viu vostede a televisión, sabe vostede que Núñez Feijóo perdeu a investidura e que o movimento político e periodístico que vostedes buscan con isto non ten nin o máis mínimo sentido. Vostede trata de xerar con este circo unha inquedanza que, polo menos na minha experiencia, non existe na cidade de Outeiro do Rei. Eu non detectei a ningún veciño preocupado por isto. Fai que o Concello de Outeiro do Rei e o noso pleno gaste tempo e gaste esforzo en discutir algo que pasa ou pasará no futuro a máis de 1000 kilómetros de aquí. Fai perder o tempo do pleno, que é limitado, con asuntos que non interesan e que desde logo non son competencias do pleno. Mentras falamos disto, non falamos de mellorar a rede de abastecemento de augas axeitadamente para impedir as rupturas de tubaxes como as que tivemos hai pouco tempo, polo menos na miña parroquia, non falamos de despoboamento rural, non falamos de urbanismo, non falamos dos servicios que poden funcionar mellor neste Concello. Gústalle falar constantemente de outros lugares e realmente confésolle como no corazón non entendo por qué. Vostede hoxe, na sesión de hoxe, falou moito máis de Rodríguez Zapatero que do que pasa no Concello, aplicando constantemente o esque e el e tú más. Bueno, pues non sei a que tipo de argumentación política responde isto. Mire ao redor día deste pleno como exemplo e vexa que partidos estamos pulando pola mellora do Concello e cales non. Finalizo xa. Coloca vostede aquí un circo, señor alcalde, no que os animais están tristes, nos que os trapecistas tropezan constantemente e no que lle direi, ni siquiera os payasos fan gracia. O único que veo hoxe aquí é o pitoniso e moi probablemente falle nas súas prediccións. O seu partido non deixa de sementar circo con este tipo de emoción, señor alcalde, non se extrañe cando lle crezan os ananos. Gracias.